Primero nada, agradecemos a todos que me das esta presentación, agradecer un por un a todos os colaboradores do festival, na parte que lles toca que nos axuda, como Concello, como Deputación, como todos os medios que nos defendides, a labor que facemos con Lipisi, creo que é algo que estaba aí para poder facer e había que facelo, porque se algo queremos na recuperación deste fax é que o fax volva a sentirse pouco cómodo, sobre todo xa non só do Xinto, senón a comarca da Limia entera xinta este festival como o seu, e creo que unha das maneiras de axudarnos entre todos e que o sintamos máis noso é axudar o que temos ao lado e o precise, non? Por iso a cesión desa porcentaxe para do recaudado en entradas para a Lipisi. Nós moi contentos de recuperar este festival que naceu aquí fai anos, logo por circunstancias varias non se continuou facendo aquí e despois de deixar un tempo longo, a verdade, en anos coa perspectiva diferente, tanto profesionalmente como xa personal, creemos que era a maneira de volver a poñelo a andar, pero coas cousas moito máis claras, co bagaje do tempo, con cousas que se poden facer mellor ou cambiar e avanzar un pouco en dirección hacia adiante, non hacia atrás. O mellor de todo isto, que cando a nos ocorre a idea de volver a poñelo en marcha, o mellor foi atopar no Concello e primeramente na persoa que representa a Concellería de Cultura, que é Luís, foi todo oídos e a verdade é que foi a persoa que nos impulsou e nos dixo, pois sí, eu vexo factible e creo que é unha boa idea recuperar isto para Xinzo e poñamos a traballar nelo. Entonces, si todo o mundo reba na dirección, creemos que as bases están certas para que o festival chegue a bon porto. Celebra o día 5 de agosto, esta edición, digamos que de novo emprendemento, vamos a falar un día solo, o espacio é a Alameda do Toural, que creo que é un sitio maravilloso para disfrutar dunha xornada de música en directo e ter en conta tamén a programación que temos este ano, que ten como nexo entre todos os artistas que todos son músicos con identidade, digamos, galega e local moi marcada, tanto como, bueno, Ses, que, digamos, cabeza de cartel, é unha muller reivindicativa, coas súas letras transmite esa forma de demostrar a súa visión sobre a vida actual, canta en galego, Helades dos Queridos, grupo de Vigo, que presentará un disco íntegramente feito en galego, porque levou o premio Vigo a música independente, mellor álbum en galego de 2017. Coañadeiras, un grupo de Ourense de música tradicional que participou ano pasado na última edición do Festival Internacional de Ortigueira, e como banda local esta Habitación Vudú, que é un grupo que realmente, e nas hemerotecas está cada vez que recorre, digamos, a península, nunca deixa de dar o que é un grupo lineal e orgulloso de ser e de levar esa identidade fora, co cual creo que o nexo de toda a programación é a identidade como músicos da terra, do povo, e por aí foi un pouco. Nos, o que pretendemos do Festival Fax é que sexa un arma dinamizadora do que é a comarca, do que é Xinzo. Sobre todo, pensamos que si o fax funciona e o fax ten unha acollida respetable, digamos, nesta primeira edición, todo o povo e toda a comarca se pode ver satisfeito e pode recoller un pouco todo o que faz de... Co cual, o que pretendemos é que nesta primeira edición cheguemos ao maior número de persoas posible, que todo o mundo poda disfrutar desta xornada. Podemos anunciar xa os horarios, que serán a apertura de portas ás 20:30, ás 21 horas comenzará o primer concerto en a Coañadeira, ás 10 da noite o plato forte que é Ses, ás 23:45 o grupo local que é a Habitación Vudú e ás 12:45 da noite pechará Helades e Escudinos. Isto entre a 1:30 e 2 da mañá todo estará rematado para que a xente poda seguir disfrutando de Xinzo onde lle apetezca. Decir que as entradas están a venda en a taquilla, na plataforma de venta online ataquilla.com. Punto físico teñen na Praza Maior de Ourense, dentro da sede da Fundación,
e os prezos están en 8 euros en anticipada máis a comisión de gasto de comisión que se cobran, e logo poden mercar tamén o día do evento na billeteira que estará no exterior do recinto por 10 euros. A diferencia é pouca, o precio é un precio moi asequible porque creemos que temos que facer así para que todo o mundo se sinta, o precio non sexa algo que non te para atrás a ninguén na hora de colaborar e de querer aportar sobre a área este fax. E nada, daros as gracias a todos, esperamos o día 5 no festival e esperamos que esta sea a primeira pedra para poder seguir programando en anos vindeiros e medrando pouco a pouco. Gracias. Digo, o primeiro que vai ser decir, vamos para o mercado e decir, recuperamos o fax. Sabe que desde ese día, sí que cos pés no chan, como falamos aquel día, levamos mirado, dado voltas, mirar cousas, e hasta o último momento estábamos aí, e ao final sai o festival. Primeiro encantado de recuperar unha cousa que nos meus tompos mozos, como digo, disfrutaba, recuperar algo que era noso, apostando por creo que o Concello de Xinzo, todo aquel que vexe a programación cultural de todo o ano, ve que apostamos por todo, Alguns dirán unha cousa dos outros, eu creo que apostamos por todo. Sí que tamén, por suerte, Carlos sufrindo na súa, cando estaba no Concello de Cultura, nos entramos nunha época moi mala económicamente, fixemos o que puidemos, e gracias a agora, pois, que estemos saneadas cousas, saneadas a economía deste Concello, creo que a xente agora está vendo onde os seus impostos, a veces con razón e outra vez con razón de que son moitos impostos, pero están vendo o apoio que temos na cultura, o apoio que temos na educación e o apoio que temos no deporte, son as ramas que lle eu. Basta con decir que temos un conservatorio profesional, temos a mellor escola municipal de gaita de toda Galicia, no deporte somos pioneiros en moitas cousas e moitos eventos, e basta con mirar a programación anual deste Concello, culturalmente con teatro, os cascorais, todos os grupos. Creo que estamos aí todo o ano, acabamos de rematar unhas festas, a uns gustarán máis ou menos, pero creo que nos volcamos con todo o mundo e para que fora para todo o mundo. Entonces, digamos que o FAX tamén naceu, volveu a nacer, porque desde aquí podemos apoiar. Se non poderamos apoiar de aquí, creo que sería un pouco utopía, por eso levamos traballado un ano dándolle voltas e mirando, como dixemos o primer día, cos pés na terra. E isto é unha das cousas que o día que me retire da política direi que estarei contento de haber recuperado cousas como estas que fai moitos anos que non tiñamos e que nos pon clare de referente. Xa estábamos en moitas cousas, pero isto que nos pon de referente na provincia en temas culturais. Depois hai outra cousa que me encanta, que José, que tengo que dizer que foi José, que se acordou de Vinisi, eu cando non é meu, cando non as cosas, cando alguén me dá as ideas, pois xa teño que agradecerle. Xa que José que dixo, Luís, que che parece Vinisi? E digo, pariente. Estaba clarísimo que eso tenía que ser pariente, sí ou sí. Entón, nada, desde a miña concellería, encantados de apoiar isto. Eu baixei a Diputación, primeiro con Novelio, depois con Doval, demos unha volta, Luís, aquí estamos, e nada, invitar ao de Xinzo a que vayan, invitar a unha comarca a que vayan, invitar a Ourense a que vaya e invitar a Galicia a que vaya.